Siguen vostedes na mañá de Radio Culleredo. Imos falar de fútbol, do fútbol con letras mayúsculas. Imos falar do Real Madrid, do Deportivo da Coruña, con, ademais, pois con tertulios que saben moito de fútbol. Temos a Fernando Blanco e a Fernando Sampedro, e os dous os imos saludar. Que tal? Moi bons días aos dous. Moi bons días, Hola. aquí estamos. Estades fartos do fútbol ou non? Non, eu non. nunca. A E veces si pode parecer que satura, non? Mas non o fútbol en sí, non o partido de turno que estés vendo, e na que vexas 2, 3 ao día. Non, sino todo o que o rodea. Eso é o que pode acabar saturando. Sobre todo a prensa e as tertulias. Como que a prensa? Como que as tertulias, sabe? A ver, ese vamos ter que sacar tarxeta vermella, ou amarela, polo mesmo. Fernando Blanco, axúdame, que Pero como vamos a estar cansos de fútbol si todavía falando da segunda, que máis vemos aquí, quizás independentemente, bueno, que sigue a primeira, pero que van 5 e 6 jornadas, o sea que hasta ahora estamos comenzando, vamos a estar fartos. Claro, eu non estou farto. E mentre o Depor siga líder, non, como vou estar farto, non? Claro. Digo eu. Bueno, que vos pareceu a fin de semana? Fran, estás facendo moito bufandismo, No, a ver, o Depor está claro que aquí defendemos moito o Depor, porque, home, pobriños, se non lle defenden coa racha que leva nos últimos anos, madre mía. Me decía esta mañá Fernando Blanco, me decía, os dous equipos que seguimos líderes, o Madrid na primeira, o Depor na segunda, que máis queremos, non? Sí, está claro. Creo que é unha situación que non se vai repetir moi a miúdo. O galla que sí, o galla que sigamos así toda a temporada, todos contentos. Pero bueno, non sei o que sucederá no futuro. Ainda aquí que me decía onte un amiguete, moi deportivista el tamén, bueno, evidentemente está moi emocionado, non? Lógico. Pero eu xa lle dixen, recorda que a estas alturas o Racing de Santander o ano pasado levaba máis puntos e non ascendeu, Sí, no, por eso hai que ter moito cuidado. Eu falaba antes con Fernando Blanco tamén e dicíamos, bueno, é que a Liga é moi longa, e ti, Fernando, levas moitos anos xa vendo moitos partidos, vendo moito o Deportivo, e os dous sabemos que esta Liga, bueno, pois estamos moi contentos agora co Depor, Fernando, pero conforme avance a tempada, o galla que se manteña. Ti como ves na experiencia que tes de tantos anos? O Depor empezou moi ben, isto pode seguir así? Home, penso que sí, o sea, sí que é verdade que o que falamos sempre, que é moi longa, pero hai que deixar disfrutar a xente, aos aficionados, que non poden estar pensando, é que cuidado que xa lle pasou ao Racing de Santander, cuidado que o penalti de Yuki, o sea, tens que agora pasar moitos anos, e tens que deixar que a xente disfrute, que é longa, eso xa o sabe todo o mundo, que dá moitas voltas. Ayer concretamente, pues bueno, ves partidos que iba gañando o Racing de Santander e despois ao final lle empatan, eso que iba con un máis, o Cádiz que gana fora, pero isto é o bon que ten o fútbol, que non vai a gañar sempre o Deportivo, seguro, pero que a diferencia que hai, que vexo eu con respecto a outros equipos outros anos, é que este ano o Depor fichou moi ben, ten moito fondo de armario con respecto a outros equipos. Eu vexo outros, por exemplo, na mesma clasificación, non teñen o potencial que ten o Depor. Vexo o Cádiz que gañou fora, pero o Racing de Santander que non foi capaz de manter o resultado, o Valladolid que perdeu. O sea, ves equipos, o Eibar que é o próximo rival do Depor, que sí, que gañou, pero vamos a ver aí o potencial que vai a demostrar o Depor. De todas formas, eu quizá para falar con un pouco máis de seguridade, non ter medo, eu estou pensando no próximo mes de outubro, que para min ten aí 4 partidos importantes e 2 deles fora. Eu sempre vou mirando o calendario, despois do partido do Eibar, que xa digamos que é de setembro, pero no mes de outubro ten o Depor Almería, ten Málaga Depor e Racing de Santander Depor. Eses 2 partidos fora
e despois recibe na casa ao Valladolid. E aí, para min, é onde se vai a ver o nivel do Depor cando vayamos, creo que será sobre a jornada 11 ou 12, e ver contra eses rivales, que son rivales que están aí arriba, fortes e de poderío económico e que meten xente no campo. Entón, pues, bueno, se pode falar, pero si falamos un pouco con respecto ao último partido que xogaba contra un equipo que iba imbatido como Huesca, que calqueira dos dos que gañase se iba a poñer líder provisional e lle mete 4-0, penso que o equipo ahora mismo, como digo, está moi forte e moi potente en estes inicios de liga. Fernando, San Pedro, neste caso ti que, a ver, sigues moito máis o Madrid porque eres, bueno, pues esa paixón, non? Merengue, o Depor, home, sí, está en Coruña e mellor pues te faz seco un poquinho, pero sigues un poquinho como máis de lonxe. Dende esa perspectiva un poquinho máis externa, ti como ves a marcha do equipo? O ves tan serio como e tan ilusionante como vemos os que respiramos un poquinho máis e o que vemos máis parcialmente? Claro, ti o mellor o ves como máis imparcial, non? Que perspectiva ti tes deste comezo de Liga? Mira, eu poñéndome tal como dis, non? Así nunha posición máis obxectiva. Eso é o que quería decir, obxectividade. Claro, porque eu o vexo, polo menos, homes, eres máis parcial, non? Lógico. Pois, mira, eu vendo o partido contra o Huesca, que, bueno, foi un partido que quedou deslucido en canto o Deportivo meteu o terceiro gol, xa quedou resolto, non? E a segunda parte pois foi un mero trámite, pero bueno, esa primeira parte pois foi auténticamente espectacular, non? A verdade é un equipo vertical que vaya por todas, que non lle ten medo a nada, que con fame, que sobre todo con eso, con fame, non? De resolver canto antes, de cepillar o rival pola vía rápida. Pois mira, como pode facer o Barcelona, non? En moitas o Barcelona actual de Flick, en moitas ocasións. Home, pois dende ese punto de vista, a verdade é que invita ao maior dos optimismos, e tal como di o meu tocayo, pois veremos a ver si a finais de outubro, despois de xogar con eses 4 cocos da categoría. Sí, vai estar aí, sí. Claro, si aí sigue en posición de ascenso directo, pois ollo piollo, porque xa con todas as de a lei xa está certificado a seria candidatura ao ascenso. Logo pode pasar calquer cousa, porque aparte da segunda división, eu son de opinión moi extendida sobre máis fora de Galicia, máis fora de España incluso, que aquí, non? Que despois das 5 grandes ligas, das que sempre se fala, Italia, España, Inglaterra, Francia e Alemania, a sexta mellor liga quizás sexa a segunda división española. Se dividen un pouco as opinións entre a Championship, a segunda división inglesa, e a española, non? Pero eu creo que é mellor un pouquinho, ten máis nivel, non vou dicir que é mellor, que ten máis nivel a española, máis igualdade, ten máis emoción. Entón, podemos considerarla como a sexta mellor liga de Europa. O sea, evidentemente moito máis interesante que a liga belga, que a liga holandesa e que a liga turca. Ainda que a Liga Turca teña estrelas. Sí. E aparte, e los partidos ali son como outra historia, non? Por as aficións, hai como moita máis paixón. Pero a efectos de nivel, aí estou de acordo. Non sei se Fernando Blanco tamén opina o mesmo, pero sí que quizás está entre as grandes ligas europeas, non, Fernando? Sí, porque, bueno, ves o nivel dos xogadores, o comenta todo o mundo, que, o sea, me refero a xente que está seguindo o fútbol na segunda, de xogadores como o caso de Jeremai, que son pretendidos por equipos de primeira e non queren ir, pero que eses xogadores tamén os ten dese nivel un parecido, os ten o Cádiz, os ten o Las Palmas, o Racing de Santander e o mismo Valladolid, que hai un nivel altísimo, ves xogadores que como poden estar xogando na segunda. Entón é o que lle dá ese potencial a categoría, que efectivamente ten razón Fernando, que é un nivel moi alto para esta categoría. Así que o dicen moitos xogadores, que incluso estes que a veces que fichan e pasan para a primeira división, que ahora mismo non é tan grande o salto
sí que quitando Madrid ou Barcelona, pero un xogador que fiche para o Villarreal ou o Sevilla ou o mismo Valencia, pois que non hai esa diferencia de esta segunda, porque ahora a segunda española pois é moi forte, entonces o salto quizás se nota menos e hai xente con moito nivel aí. Bueno, falamos do Depor esta fin de semana, en concreto o sábado ás 6:30 viaxa ao campo do Eibar. Que vos parece, como pode ser ese partido? Evidentemente falaba desde outubro e deses cocos, pero a min me dá que está tan igualada a segunda división, esta Hypermotion, a clave está na regularidade, evidentemente, e no campo do Eibar vai ser non digo unha final, pero un partido importantísimo, non? A ver, bueno, que se atreva alguén. Penso que sí, que o campo, o Eibar está aí tamén arriba, que se quere meter en un equipo forte, non é tampouco do potencial do Depor, pero que sí que está rondando aí os postos que dan promoción, está de sétimo na categoría, é un rival a ter en conta, nun campo sempre máis pequeno, máis cerrado, que ayer acaba de gañar, xoga 2 partidos na casa, entonces, bueno, son eses partidos que tampouco te podes confiar, ¿no? Son dos que están do medio da tabla para arriba, que che pode dar moita guerra, ¿no? O sea, é un equipo que sabes que tens que ir o sábado preparado porque pode plantarche cara e meterche un disgusto. O Deportivo está claro que non vai a gañar todos, pero o que pasa é que cando xogan fora, o vemos a nivel de goles, que hasta o partido contra o Huesca levaba un gol na casa e 10 fora, porque o equipo cando se vai arriba, como é o caso este que lle pode pasar co Eibar, que na casa ten que ir ao ataque, non se pode cerrar como aquí veñen os 5% de Azor, pois aí o Depor arriba ten moito potencial, ainda que ahora lle falta mella, pero bueno, penso que con Jeremai, con Zaka ou Mulateri e o mismo Luismi, poucos equipos na categoría teñen ese potencial arriba, entonces eso te mata. Entonces eu creo que é un campo Eibar que debe de ir a gañar e que pode gañar para non perder aí a cabeza da clasificación, ¿no? Porque hemos visto que sí, que o Cádiz ganou fora, que o Racing Santander se deixou arrebatar ese punto, pero que eso, igual que lle pasou ao Depor en Leganés, pues pode ter un partido malo fora, pero no nivel que leva e o ritmo que leva ahora mismo, penso que, xa digo, hasta o mes que ven non debía perder. A min dame que ese partido de Leganés a mí me lembra outro que non me acordo onde fora, non sei se fora, bueno, un partido que na pasada campaña tamén, na campaña de ascenso a segunda, xogara o Depor, non me acordo en que no norte fora, recibiran unha malleira soberana, e a partir de aí falaran e dixeran, bueno, isto non pode volver a pasar, bueno, a partir de aí o equipo, digamos, pois acabou a tempada moi ben, non? Digo eu que o partido contra o Leganés pode tamén ser ese punto de inflexión. Non sei eu se ata ese momento o Depor pois estaba comenzando a Liga, pero dende entón os resultados foron bastante contundentes dende ese partido que acabou empatando o Depor in extremis. Non sei que vos parece, Fernando Sampedro, si dende fora, como digo, en esa perspectiva que ti tes, ves o equipo agora potente, está líder, pero non sei como os verán o resto, non? Sí, a ver, falta de momento as sensacións están sendo boísimas, non? Non creo que o que decíades que se vaya a notar a baixa de Mella, que vai coa selección sub-20, creo que é, non? Sí. Non, porque ten eso, ten fondo de armario, que xa dixemos varias veces, non? Si estando toda a plantilla enchufada, como parece que está, cousa que, bueno, imos atribuirlle o mérito ao adestrador, non? Que parece que está unindo a todos a pelexar por unha mesma causa, a pelexar polo ben común, non pola individualidade, pero evidentemente, cando todo un grupo, un colectivo pelexa por un ben común, lóxicamente acaban destacando tamén as individualidades.
é que é en beneficio de todos, non? É o que lle está pasando agora, polo menos este primeiro tramo de competición o Deportivo. Creo que facía anos que non se veía un Deportivo tan famento, non? dito así. Pois non che sei decir, pero igual dende antes da pandemia, Non sei se non, seguro, hai anos que non se vea. Eu eso que falas de vestuario unido e tal, e agora traspasamos un pouco a fronteira, nos marchamos un escalón arriba, vamos a Liga de Primeira. Como vedes precisamente dentro do madridismo o tema que está a pasar dentro do Madrid? Parece que Xabi Alonso, que si chegou e está a establecer esa meritocracia, non? Que lle fai moi ben a todos os equipos, porque en Madrid se fala moito do tema Vinicius, non? Vinicius comeza a ser, digamos, a sair en moitos partidos como suplente, como esta fin de semana. Bueno, esta fin de semana non sei se saiu de cara, no, creo que saliu titular e logo sentou. Digamos que é un pouquiño quizás a única voz discordante neste momento. Aí tamén hai que, sobre todo un equipo como Madrid, con esa trascendencia que sempre está aí na cresta da onda, aí hai que hilar moi fino para xestionar o vestuario, non? Pois sí, bueno, eu de momento tiña as miñas reservas con Xabi Alonso, non? Bueno, sobre todo a nivel de, non a nivel técnico nin táctico, a nivel de xestión, non? Pero bueno, estáme gustando sobre todo o tratamento que lle está dando a Vinicius, porque eu, sí, madridista o que queiras, pero son anti-Vinicius. Son ante o Vinicius de fora do campo. Pero hai eso, entre o madridismo existe esa facción. Moitísimo, hai moitos madridistas que están ata as narices das tonterías que sí, que moi ben, que marcou en todas as finales que xogou, que nos deu dos Champions, todo o que queiras. Gracias polos servicios, por favor, aí está la puerta. É que, de verdad, é así. Non sei, evidentemente eu non estou ali dentro, non, pero que me dá a impresión de que é unha manzana podrida dentro do vestuario e que pode contagiar a outros. Logo, si eres unha persoa de carácter forte, como pode ser pues, un Mbappé, non? Que se sabe sobrepoñer, pois moi ben, pero si igual eres un pouquiño máis débil, Rodrigo, pois igual tamén se repercute a ti, non sei. Vinicius, si se dedicara a xogar, sería un dos mellores do mundo, non cabe dúbida alguna. Pero o entorno é o que o mata, o extra futbolístico, ese poñer cariñas cando cambian, ollo, que non é só ele, pero bueno, estamos falando del. Todas as tonterías que parece ser que, bueno, por lo menos de momento esta tempada ainda non surdiu ninguna do racismo que solo el ve. Bueno, pois todas esas tonterías que ya me equivoque, pero la miña mal vai polo seu camiño, mellor dito, vai polo camiño de Neymar, que ainda peor. Eu sempre dixen unha frase que me teñen vacilado moito con ela, pero que en realidad eu penso que Neymar sería o mellor xogador do mundo de fútbol sala. Pero bueno, eso é outro tema. Entón, pois, sí, hai discordancias entre o madridismo e eu, personalmente, o vendería agora por un motivo moi simple, porque pode sacar o máximo posible por el, non vai mellorar as súas prestacións dadas hasta agora, solo vai ir a peor, non vai mellorar. Entón, polo menos, gracias por todo, saca o que poidas del, e con eses cartos que 200 millóns que che dé quen queira, o PSG, o Arabia, o Bayern de Múnich, ou quen sexa, pois mira, te traes 2 ou 3 xogadores de nivel e os 2 días o señor Vinicius está olvidado. Esa é a miña opinión. Fernando Blanco, dentro da túa perspectiva, esa perspectiva xeral que tes como adestrador, que o ves dende dentro, non? Primeiro, tema Alonso, a mí me parece que o está a facer moi ben, comezou con moi bo pé, me parece, non digo en canto a resultados, digo en canto a xestión, pero non sei se estás de acordo con esa visión que eu non me esperaba que ten o noso Fernando Sampedro. Sí, eu penso que sí, estou de acordo porque penso que tense un pouco farta toda a afición con os seus caprichos, os seus desplantes. Non é un xogador acorde para unha plantilla como Real Madrid, no. Sempre tuvo grandes xogadores a nivel mundial, balóns de oro, entonces, bueno, que veña un xogador así, que se apostou tanto
por ele, que se pagou un diñeiro, e bueno, que sempre con malas caras, tanto si queda no banquillo, ves que celebra todo o mundo os goles do Madrid, el se queda ali, que non celebra con nadie, cando cambian como onte, que poña Málaga. Entonces, eso, ao final, no vestuario, crea un mal ambiente, ¿no? Eso non lle beneficia nada para o Madrid ter un xogador así. O sea, si sabe Rodrigo de titular, pon mala cara. Si o cambian por Rodrigo, a sigue poñendo. Entonces, eso, para o resto de xogadores, xa non falo da afición, pero que no vestuario crea mal ambiente. Entonces, vai un pouco ao marxen de todos, eso vai a perjudicar ao Real Madrid. A larga, para min, estou de acordo que un xogador así, desde logo, eu como adestrador, non o quero no meu vestuario. Que no mercado de inverno, si se pode ir antes, o largo, porque tampouco é, digamos, tan desequilibrante. É desequilibrante si ele está a gusto e xoga cando quere, fai o que lle dá gana. Entonces, sí, pero como eso tens que seguir unhas normas, é o que che marca o adestrador, neste caso Xabi Alonso, pues bueno, tens que acatar ao que che din, entonces eso a él non lle gusta, e logo os problemas que ten en todos os campos con a grada, que unhas veces lle fan para provocalo porque saben como é, outras veces as provoca a él. Entonces, un xogador así, eu no meu vestuario non o quero, estou de acordo que eu son partidario de largalo, e se hai outro que o Madrid no nivel que está pode fichar a quen lle dé a gana, porque eso únicamente que cree un mal ambiente, e Florentino, pues bueno, que aposte por él, entonces che quita autoridade ao adestrador, os xogadores xa o ven, entonces penso que o mellor, desde logo, para min sería prescindir dele. E agora que o dis, acabas de mencionar, Fernando Blanco, acabas de mencionar hai un momentiño a Rodrigo. A mí me parece o grande tapado, e é certo que o mellor non estaba a pasar por un bom momento, pero quizáis porque a titularidade era sempre para Vinicius. E a mí me parece un tío, como xogador, me parece excepcional, o que pasa que non ten continuidade. E persoalmente me parece que como que sempre está calado non protesta, non? Me parece que quizáis podía ser como tiña que ser Vinicius neste caso. Non sei que opinas tú, Fernando. Pois sí. Sí. Eu dixo desde o primeiro día, como o que calidad, para min ten máis calidad Rodrigo. É máis xogador de equipo. Logo non ten esa explosividade, pero sí me parece máis rentable, máis xogador completo a longo plazo. Digamos que Vinicius é o prototipo de xogador veloz, regateador brasileño de sempre, e Rodrigo é como máis europeo, non? Dito así en xeral. Rodrigo tamén sempre xogou aquí no Madrid, casi sempre pola dereita, e cando están poñendo na esquerda é cando mellor funciona. Entón, pois claro, tamén está fora de sitio. É que non ves, unha vez máis volvemos a Vinicius, é que estorba, que xa non é que non aporte, porque a día de hoxe esta tempada dende fai un ano que non lle deron o Balón de Oro, xa non é que non aporte, que encima estorba. É duro, pero é así. Mira, eu non me esperaba esta dureza, e menos dun madridista, confeso. Eu non estou metido no madridismo, claro, e non me enteraba desto. Aí tedes todos o exemplo de que o bufandismo e o forofismo non está reñido tampouco coa objetividade. No, está claro. E como vedes o partido desta fin de semana, Fernando Blanco? Bueno, era unha das cousas que quería falar do tema de que ahora o que vaya igual co Deportivo, que vaya ao Madrid de líder, un pouco anecdótico no sentido de que hai que ter en conta que a pesar de que van a xogar o Madrid e o Barça fora da casa con rivais quizá asequibles como son o Levante e o Oviedo, pero é que temos que ter en conta que o Madrid xa xoga mañán. Falabas do fin de semana, pero o fin de semana para o Madrid é mañán martes, se xoga contra o Levante. Sí. E o Barça xoga o xoves contra o Oviedo. Entonces, é o que me refería eu de o tema desgaste que estes equipos que se están peleando aí por non descender, como o Oviedo Levante, que están deixando a vida, pois bueno, o Madrid e o Barça seguramente que
terá que facer rotacións, sí que ten un potencial de banquillo tremendo, pero aí é onde empezan os equipos. Cando empeza a competición europea, empezan a xogar por semana, sempre hai uns desgastes, un desajuste que suelen fallar nos resultados porque é imposible que podan seguir ese ritmo, porque non son robots. Entonces sempre hai sobrecargas, hai problemas musculares, hai lesións, entonces pues non lle queda outra que ir dando descanso a xogadores importantes, porque se centran quizá máis e dan máis importancia a Champions que a propia Liga, é onde poden sacar proveito estes equipos de abaixo, de aproveitar esas oportunidades, ¿no? Entonces, cuidado que eso lle pode facer factura tanto ao Barça como ao Madrid, porque isto é un sin parar. O sea, como pode o Real Madrid, despois de haber xogado co Español, que, bueno, pues foi un partido máis ou menos cómodo, pero que mañán xa ten que volver a xogar, e ten que desplazarse, xa ten que ir a xogar co Levante fora da casa. O sea que vamos a ver como se dan esos resultados, que logo que eso, que non se confía xente. San Pedro, estás de acordo? Sí, pero bueno, de momento o que é esa xestión de vestuario, de alineacións, de dosificar os tempos, non? De momento, nestes 6 partidos que van na temporada, incluindo de Champions, pues, bueno, parece que Alonso está xestionando ben, non? Eu me reía o sábado despois do partido do Madrid, bueno, durante, porque comentando que, por exemplo, si seguira Ancelotti, eu estou seguro que de que Mastantuono non habría debutado todavía, ou xogado 5 minutos, ou hubiera sacado no 87 en un partido, por exemplo, non? Gonzalo, por suposto, pois o mismo. Sin embargo, pois Alonso Gonzalo foi titular este sábado, que non fixo un bo partido porque estivo moi tapado o Español, simplemente se preocupou de cerrarse cual almexa. Pois sí, eso para un dianteiro centro, pois é a morte, non? Pero bueno, sabemos do que é capaz Gonzalo, é un dianteiro centro clásico, e bueno, Mastantuono, pois, partido a partido, parece que vai mostrando cousiñas, non? Pero bueno, aparte de eso, do que falábamos, pois, seguindo con esta xestión, en teoría, mañá, pois igual, xogan xa a mitad do partido, polo menos, pois, Camavinga e Bellingham, que están xa volvendo, xogaron 5 minutiños, outro día, bueno, pois igual mañá xa xogan unha parte, bueno, vai facendo pequenas rotacións, 2 ou 3 xogadores en cada partido, e de momento están a salir as cousas ben. E mira que adoro Ancelotti, porque estou convencido de que con él isto non pasaría. Bueno, Fernando Blanco, rematamos. Bueno, como ves ao partido de mañá? Un rival, é un rival moito máis baixo, pero polo que dicías ti antes de partidos entre semana, hai que hacer rotación seguramente, pode ser un caramelo envenenado, non? Sí, son equipos, como decía antes, que están, se van a pelear por non descender, ¿no? Van 5 xornadas, tanto o Levante como o Oviedo, pois bueno, gañaron un partido solo cada un, sorte ainda que gañaron un, son equipos que están aí para tratar de non descender. Por lógica, debían de gañar o Madrid o Barça, o que pasa que estes equipos é o que ten, o sea, por os xogadores, e por moito máis que lle digas que non se confíen, pois a veces é imposible, non é o mismo xogar co Oviedo Levante que xogar co Atlético de Madrid ou o Villarreal, por exemplo. Toda esa xente, os propios xogadores se motivan máis, a non fa falta decirles nada, e logo, pois o que decimos é que o Madrid ten moito, o sea, moi pouco margen de recuperación para... Vamos a ver que alineación presenta, e despois, pues bueno, falaremos o próximo lunes, pero que eu desde logo non me confiaría nada destes 2 partidos fora da casa. Bueno, pois a ver que pasa o próximo lunes, se podedes e se o desexades aquí, con vos confiamos na vosa opinión, claro. Fernando San Pedro, Fernando Blanco, para pois facer unha nova tertulia e a ver se falamos de éxitos dos equipos que seguimos. Gracias aos dous.
Veña unha aperta. Ata a semana que ven.